A crise enerxética dos carburantes, a suba de prezos e a perda de poder adquisitivo da clase traballadora levan a CIGA a mobilizarse. A Central Nacionalista convoca pro vindeiro 29 deste mes concentracións en diferentes puntos do país. Falan dunha situación extrema. Nos como CIGA, como instrumento e como ferramenta que somos de esta sociedade, temos que permitir que a xente poida salir á rúa pois a manifestar a súa desconformidade con estas políticas, non? É dicir, contra a subida dos precios, contra a subida da enerxía, dos carburantes, das materias primas, dos precios das primeiras necesidades. A CIGA olla con especial preocupación a suba dos prezos na cesta da compra e dos carburantes e enerxía. Poñen solucións en riba da mesa. Cada vez máis estamos chamados a ser os traballadores e as traballadoras e a sociedade en xeral, lóxicamente, os que paguemos esta crise unha vez máis, cando vemos as cantidades indixentes de diñeiro que están ganando as empresas eléctricas, as cantidades indixentes que están ganando a banca, etcétera, etcétera, que todos os días no medio de comunicación non lo recorda, non? A Central Nacional Esta reclama unha saída galega xusta á crise porque din é a clase traballadora a que está a pagar as consecuencias. Nos no caso do combustible o temos clarísimo. Nos no caso do combustible o levamos dicindo desde o principio da crise cando foi o tema do combustible. O tema dos 20 céntimos é un engaño. O tema é que o goberno que tiña que fazer era topar o precio. Pon un precio e dicir, de aquí para arriba eu me fago cargo do coste e, lóxicamente, o usuario sempre vai a ter o mesmo precio. Non, seguimos co precio do mercado, lóxicamente, bonifica unha parte, pero o usuario sigue pagando o mesmo. E esta, hai que decir que esa bonificación tamén é trampa, porque esa bonificación, teóricamente, caduca o 31 de decembro. Vale, nos casos de enerxía exactamente igual, é dicir... A mobilización terá lugar de xeito simultáneo en distintos puntos de Galicia, na nosa contorna, haberá actos en Pontevedra, Ribeira e tamén en Vila García. Vaise facer en todas as cidades galegas, aproximadamente en 15 municipios a nivel de todo o país. A nivel da comarca do Salnés vai a ser, como digo, 29 de novembro, ás 8 da tarde, desde a Casa do Mar de Vila García. En todos os casos, as marchas están programadas para as 8 do serán.